Iniciará o encontro a Coral Polifónica de Pontecesures, a que invitamos a participar neste encontro. A Coral de Cesures vai nos ofrecer... En concreto, hoxe aquí no Salón Grande da Sociedade, no Salón de Actos, vai haber un concerto de música coral, música popular, patrocinado pola Federación Galega, no que interveñen tres corais: a Coral Moañesa de Moaña, a Coral de Pontecesures e a Coral Liceo de Noia. Cantarán cada unha delas 4 cancións, normalmente son 2 habaneras e 2 de música popular, e así mataremos. Ao final cantaríamos tamén as tres corais algúns temas. Isto son concertos que promove a Federación Coral Galega FECOGA. Normalmente non se fai todos os anos, senón que somos unhas 200 corais federadas, e entonces a Federación vai por rotación concedendo organización, o sea, delegando a organización destes eventos en distintas corales. Ao mellor este ano toca, non sei, para o ano mellor tamén, pero ao mellor o ano seguinte non, tamén organizan cursos e así. Normalmente os actos os concertos que promove a Coral media entrada ou máis ou menos, pero iso depende se son, por exemplo, cando é por Nadal, de Panxoliñas ou así, normalmente ven algunha xente máis. É que tamén non é que estea saturado, pero pro mes que ven xa o Ayuntamiento organiza, aquí o Concello organiza creo que é o 15º Festival de Habaneras, entonces hai moitos actos, ademais como somos 2 corales e máis grupos aquí na localidade, pois cada un organiza o seu, entonces está bastante saturado este tipo de actos.